120 xogadores sumáronse ao 3x3 Groin Santa Baia. Vigo Team e Loriguilla fixéronse co triunfo nas categorías absolutas nesta competición celebrada en Boiro. As pistas deportivas da Boqueira da Negral en Boiro mudaron lixeiramente esta fin de semana para coller o 3x3 Groin Santa Baia. As canastras tomaron o protagonismo nesta cita deportiva na que participaron 30 equipos de diferentes categorías. Un total de 120 xogadores confluíron en Boiro para xogar esta disciplina do baloncesto, para coroarse como campeóns e seguir impulsando esta modalidade que é olímpica. Nesta ocasión, houve diferentes categorías, dende o 14 ata a absoluta, pasando pola U 17. A de menoridade foi mixta e participaron 5 equipos, quedando como campeóns Pontevedra Warriors e, en segundo lugar, o Santa Baia. A U 17 contou con 7 conxuntos na competición masculina e finalmente o Green FN foron os gañadores. O segundo lugar foi para 3+1 e o terceiro para Brión Boaterra. No apartado feminino participaron 6 equipos que compartiron pista coa categoría absoluta feminina, xa que só había 3 conxuntos inscritos. A vitoria na U 17 feminina foi para o Dunkin Donuts, mentres que na absoluta o primeiro posto foi para Loriguilla, a prata para Triple C e o bronce para Machete Team. Mentres que na categoría masculina o triunfo foi para Big O Team. O segundo lugar ocupou no Matchup e completaron o caixón do podio os locais do Groin Santa Baia. A organización definiu de éxito este 3x3 celebrado un ano máis en Boiro, que contou coa colaboración de Gealsa, do Concello e co apoio da Federación Galega de Baloncesto.